Que tal como están? Nos preparados para analizar un día máis a actualidade da xornada que hoxe deixa noticias de alcance, noticias importantes en Santiago. De seguido imos con todas elas. Antes, e como é costume, enviámoslles un saúdo a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Todos pendentes hoxe da chamada Operación Manga, derivada da Operación Pokémon. Hai 4 detidos en Santiago, entre eles o concelleiro do PP Albino Vázquez Aldrei e Ángel Espadas, o que fora asesor do exalcalde Gerardo Conderroa. Así que a situación se complica no Concello de Santiago, ou máis ben se complica pro goberno de Ángel Currás. Alberto Núñez Feijóo recoñece que o que está a pasar non é normal e di que fan falta explicacións e desculpas. Por aí, por suposto, ten que comezar a tertulia de hoxe nunha xornada na que se segue a falar de corrupción, en na que volvemos ver un striptease financeiro, neste caso de Alfredo Pérez Rubalcaba. Tamén hoxe dicía Núñez Feijóo que publicará os seus datos de renda e de patrimonio dende antes de ser presidente da Xunta de Galicia. Son cuestións estas e outras das que imos falar hoxe cos nosos convidados. A abogada María Sierra, que tal, María? Hola, que tal? Benvida un día máis. O profesor de secundaria Jano Leís, que tal, Jano? Hola, que tal? Benvido. E o xornalista Luís Pérez, director de Correo Televisión, que tal, Luís? Hola, moi ben. Benvido un día máis, así que empezamos porque hoxe temos unha morea de asuntos que comentar, non podemos perder minutos. Sabíase que podía pasar algo máis no marco da Operación Pokémon, pero as noticias de hoxe deixábannos a todos ca boca aberta. Hai 9 detidos en toda España, 4 en Santiago, como dicía na presentación o concelleiro de Mobilidade e de Seguridade Albino Vázquez Aldrei, o que foi asesor do exalcalde Gerardo Conderroa Ángel Espadas, o empresario Jesús Fuentes, organizador de eventos culturais, e o delegado de Aquagés en Santiago, José Luis Míguez. Houbo rexistros no Concello, na vivenda de Albino Vázquez, na vivenda de Conderroa, tamén na empresa Aquagés, pero de momento, segredo de sumario, non se sabe de que están acusados. A este asunto se refería, por suposto, hoxe a voceira en funcións do goberno local, María Castelao, que di que van colaborar co xulgado en todo o que sexa necesario. Máxima colaboración, polo tanto, por parte do Concello de Santiago, como non podería ser de outro xeito, coa xustiza, e máxima transparencia. Foi requerida tamén información mediante 3 oficios relativa a varios expedientes, que será tamén trasladada ca máxima rapidez ao xulgado de Lugo, e, como sabedes, pois tampouco podemos entrar en moitos máis detalles porque a operación se atopa baixo secreto sumarial e non se nos permite pois entrar a pois comentar ou publicar ou facer pública o contido deses oficios. Sean as palabras de María Castelao, voceira en funcións do goberno, dicía eu que a situación se complica no Concello de Santiago e o propio Núñez Feijóo, líder do PPDG, falaba hoxe deste asunto, recoñecía que o que está a pasar non é normal e que fan falta explicacións claras e desculpas concretas, así que vos pido xa unha primeira impresión sobre este asunto do que, bueno, de momento non sabemos moito, non nos faltan moitos datos, non, Luís? Sí, ata de agora coñecemos moi poucos datos concretos deste último caso. Nos vindeiros días irase sabendo, pero, bueno, máis que o caso concreto en sí, máis que o caso específico de hoxe, pois que forma parte dunha serie de acontecementos que veñen sucedendo no conxunto de España, pero no Concello de Santiago tamén. E entón, a verdade é que é unha situación bastante fea para a capital de Galicia. Eu creo que, aparte do que decía María Castelao, de que hai que dar, por suposto, que ten que colaborar coa xusticia, eso xa casi nin fai falta decilo, non? Aínda que canto máis fagan a favor de axilizar os trámites, de enviar a documentación, pois está moi ben, pero no Concello teñen que facer algo máis, non? Hai que facer algo máis, hai que, eu non sei, se unha comisión de investigación, ao mellor eso ao final non sirve para moito, porque sabemos por outras experiencias, pero hai que poñer as cousas claras dunha vez, porque o que está sufrindo é o conxunto da cidadanía, pero neste caso os de Santiago, os que somos aquí de Santiago, non? Concordades con Luís, María, Jano? A ver, Jano. Sí, eu basicamente todo. Bueno, eu pensei que hoxe viñamos falar de San Valentín. Pensei que viñamos a falar. Ui, hoxe hai moitos temas moi importantes. E ademais, incluso, bueno, eu teño unha certa curiosidade como profesor de linguaxe
me gustaría saber quen é o que pon os nomes a este tipo de operacións, non? A Operación Pokémon, a Operación Manga, vese que é unha persona que está moi ligada ao manga xaponés. Bueno, eu comparto as teorías de Luís e a tese que ven defendendo Luís. En todo caso, vamos a ver, me parece, polo menos eu defendo o que defendín sempre, que creo que temos que ter moito cuidado con isto que se chama agora as condenas de telediario. Creo que hai un proceso aberto, creo que o que hai é que estar atentos aos trámites. Eu creo que vai sendo hora de que se axilicen, polo menos de exixar que axilicen os trámites e ver que é o que realmente pasa. Me parece que as declaracións do presidente, desde o meu punto de vista, teño que dicilo, me parece que non son moi afortunadas, porque me parece que o que fan é intensificar un pouco a alarma social que hai ao respecto, non? Pero sempre defendín que hai que partir da defensa da presunción de inocencia e ata que polo menos non se abra o sumario me parece que é todo o que podemos facer ao respecto conxitular. Evidentemente, todo isto non sona ben, todo isto non pinta ben, é unha mala noticia para a cidade de Santiago. Tamén hai que decir que hai detidos noutras comunidades autónomas, non solamente se reducen aquí. E, en todo caso, creo que, insisto, creo que hai que agardar e ver que é o que ocurre realmente para logo despois facer unha opinión con máis rigor, non? Bueno, estábamos vendo imaxes dos rexistros, neste caso na vivenda de Albino Vázquez Aldrei, como dicía, tamén houve rexistros na vivenda do exalcalde Gerardo Conderroa, na empresa Aquagés, no Concello. Poden pasar aínda moitas máis cousas, Isto está, dicíamos sempre, está empezando, e efectivamente, non? Imos coñecendo semana a semana ou cada certo tempo novidades en relación con este asunto. A ver, María, ¿qué opina? De hecho, eran muchas las quinielas que había ya desde hacía tiempo y en este programa lo habíamos comentado al respecto de quiénes podían ser las siguientes personas en, por decirlo de alguna manera, caer en esta operación. Finalmente... Perdona, non, e non estaba precisamente Albino Vázquez, por lo menos nas primeiras quinielas, non? Nas que máis se repetían. No, al menos de las que yo conocía, efectivamente el nombre de Albino no era uno de los que se barajaba. En cualquier caso, yo creo que una vez más nos encontramos ante una situación en la que poco podemos hacer más que dar una valoración personal, porque todo lo demás sería un atrevimiento en cuanto a que no conocemos verdaderamente el contenido de la operación jurídicamente hablando y por lo tanto seríamos irresponsables si hiciésemos una valoración más allá de la personal, y la personal evidentemente es la que tiene que ser para todos porque es objetiva, y es que claro que es una pena para Santiago como capital de Galicia, claro que es una pena para todos los santiagueses y claro que es una imagen que no es la que a ninguno nos gustaría. Yo creo que las personas que estamos en un medio de comunicación, con independencia de nuestra tendencia ideológica o política, tenemos que ser lo primero objetivos y coherentes, y negar que esto pues es triste y negar que es perjudicial para Santiago sería sencillamente, al menos por mi parte, absurdo. Entonces, yo esta mañana amanecí con la noticia con tristeza, creo que cualquiera debe amanecer con el mismo sentimiento y creo y deseo que lo mejor sería salir de esta situación cuanto antes, en cuanto a conocer exactamente el alcance y poder dar la explicación más rápida y más coherente de la situación. Las valoraciones que acaba de realizar y que hemos escuchado de la portavoz adjunta, pues con todos los respetos son una obviedad. Por supuesto que tienen que colaborar con la justicia, es que lo contrario es una obstrucción y es un delito. Solo faltaría que no colaborasen. Que lo van a intentar hacer con la máxima rapidez, es que si no... É o que se di sempre, non? Nun primeiro momento, non? Recén conocida a noticia. Sí, porque... Bueno, claro, casi o que se espera que sí, se diga, non? No, é que, a ver, por un lado ten que salir a decir algo e por outra parte tampouco pode decir moito, porque ou non o sabe, ou está baixo, ou o que sabe, o mellor, o que pode saber, o mellor está baixo o secreto de sumario e tampouco pode decir. Entonces claro, ten que salir. E con respecto a la... Pero tamén se lle está pedindo, e desde os propios medios a veces lles pedimos, oiga, digan algo, entonces a veces... No, pero lo comento porque a veces... Claro, a veces nos metemos, por ejemplo, con los periodistas porque hacen preguntas del perogrullo, ¿no? Pero también otras veces es que damos contestaciones que claro, es lo que tiene, no da más de sí. Non podería decir no da más de sí do que dixo. Claro, no da más de sí la situación, ¿no? Y también por seguir hablando de los vídeos que hemos escuchado con respecto a lo del presidente, efectivamente la presunción de inocencia
también lo hemos hablado un montón de veces, tiene que estar en estos momentos, en estos procedimientos y con respeto a estas personas por encima de todo, porque lo contrario sería dañarles ya más de lo que les va a dañar la sola situación jurídica o procesal ante la que se encuentran. Pero también es verdad yo, a título personal, quiero ver en las declaraciones del presidente pues un punto, por decirlo de alguna manera, de objetividad. Quiso manifestar un punto de objetividad en el sentido a lo mejor de decir que es consciente de que esto pues, no es normal, y es que efectivamente no es normal, sea del partido que sea. Entonces, lo que sería a lo mejor incoherente es que porque sea gente de tu partido, pues te cierres a reconocer algo que dirías si fuesen del contrario. Y si fuesen del contrario, yo sería la primera que diría que, caramba, vaya legislatura llevamos, quiero decir, vaya añito y medio, esto no es normal. Entonces yo creo que lo debió de hacer, o creo yo que a lo mejor en su intención estuvo eso, el ser pues objetivo ante la gente, o coherente, o no querer cortar por distinto rasero a los de su partido que a los que fueran de otro, y a lo mejor efectivamente no quedó demasiado prudente en cuanto que parece que está echando la leña al fuego con la gente de la propia corporación municipal. Creo que fue la sensación que quisiste transmitir, ¿no, Jano? Sí, me parece que, vamos a ver, eu sigo dicindo que o que dixen para todos os casos que hai ao respecto, e creo que o dixen aquí varias veces. Sí, aquí varias veces, sí. Conmigo. Eu creo que hai que, en principio, ser cauto, ser prudente, porque sobre de que imos opinar, que ti decías anteriormente, sobre de que imos opinar, si descoñecemos cales son. Valoraciones personales, es que no Conxecturas, incluso, ni siquiera valoracións personais. Claro. Que isto é triste, que isto é realmente, vamos a ver, deteriora a imaxe da cidade, perxudica, lóxicamente, a imaxe da cidade, perxudica a actividade política, a clase política, perxudica o Partido Popular, é dicir, evidentemente, todos estes prexuicios están aí, porque ademais non podemos evitar o que podemos chamar o proceso paralelo, é prácticamente imposible evitar. Pero, igual que dixen outras veces, que creo que hai que partir da presunción de inocencia e que mentre non teñamos máis datos, evidentemente non teño que agardar as sentencias judiciais. Eu creo que cando se abra o sumario e cando realmente terei datos obxectivos como para facer valoracións de maior alcance. Mentres tanto, pues, me gusta ser riguroso con estes, cos outros e cos demais. Dicía Luis Pérez, algo hai que facer, algunha medida hai que tomar. Tamén pedía medidas diferentes o deputado de Alternativa Galega de Esquerda, Xavier Ron, pedía que se celebren eleccións, pero iso por lei non está permitido, non pasou nin sequera no caso de Marbella, non? Onde o que se fixo foi nomear unha xestora ata que chegaron as eleccións, é dicir, que se piden, pero é imposible, é algo imposible de facer. Sí, eso non ten, a verdade é que non ten sentido práctico ningún, nin siquiera sei como Izquierda Unida, que isto teñeno que saber perfectamente, que esa vía non é posible. O caso de Marbella é que estaba toda a corporación, estaba implicada, o sea, prácticamente toda, o sea, aquelo era ingobernable, o sea, era imposible, porque se eran 27 ou 25 concelleiros, pois 23 estaban implicados e era imposible facer un goberno cos que había, entón hai que crear unha xestora. Pero no caso de Santiago, eso non ten, eu non lle vexo sentido práctico ningún, incluso facer esas declaracións. Pero, volvendo un pouquiño ao que decía antes sobre o presidente da Xunta, eu creo que non se refire aos casos concretos. Se refire en xeral, sí. Se refire en xeral, e en Santiago, igual que noutros lugares, igual que en Lugo, eu como son de Lugo e tamén son de Santiago, pois falo dos dous, porque a veces me tocan, pero están pasando, en Lugo pasaron moitas máis e de outro tipo e máis graves. Pero aquí nos 2 últimos anos estáse creando unha situación política complicada. É unha situación política complicada e isto non ten visos de fácil solución. E esa é a cuestión, que ten que estar preocupado. Lóxicamente, o presidente da Xunta ten que estar preocupado polo que pasa na capital de Galicia. Igual que estamos nós todos, entonces, pois, a verdade é que eu tampouco sei exactamente o que hai que facer, porque non conoces como está por dentro, pero a xente que está ali no Concello, que ten que saber mellor que a nos o que pasa por dentro, e ao mellor teñen que colaborar todos, os 3 grupos neste asunto, porque o primeiro é que teñamos un goberno. Poden ser máis brillantes, menos brillantes, quenes estén ali, pero o que necesitamos é un goberno, que para as eleccións quedan máis de 2 anos, e non podemos estar así en esta situación de incertidumbre, que estamos, incertidumbre política. E é certo que individualmente cada un
a máxima presunción de inocencia e probablemente polo que un percibe non creo que sexan cousas moi graves. Non parecen. Non parecen que vayan ser cousas moi graves. No es fácil conjugar, por un lado, lo que tú dices, la necesidad de tomar una decisión, sea cual fuere, la que entendiesen las personas capacitadas para decidir lo que fuese la adecuada, no es fácil conjugarlo con esos principios de los que tú mismo estás hablando, que es la presunción de inocencia. Quiero decir, es que tomar una decisión que suponga dar un giro al discurrir normal de la política municipal, cuando en estos momentos lo único que tenemos es que a un alcalde le imputan un supuesto delito por una querella de un policía que a su vez en su momento fue relegado, y que un asunto menor, y que es un asunto menor. Por eso lo digo, que si nos ponemos al detalle, pues a lo mejor no es tanto lo que ha pasado cuando finalicen estos procedimientos. Entonces, luego no se podría dar marcha atrás, Entonces, yo creo que no es fácil encontrar la solución en el momento en que nos encontramos, salvo dando el tiempo necesario para saber exactamente lo que decía Jano, verdaderamente qué es lo que hay dentro de ese sumario y hasta dónde podrían llegar a afectar a estas personas que por ahora lo único que están son imputadas. Porque, por ejemplo, hoy este concejal está detenido, pendiente de ser puesto a disposición judicial, supuestamente mañana a las 9 de la mañana. Imaginemos, como opción, que mañana a las 9 de la mañana lo ponen en libertad, sin medidas y sin cargos. Claro, ya estaríamos nosotros aquí ahora diciendo que lo que tenemos que hacer es que este señor se vaya, o que el otro venga, o que se haga una comisión gestora, o que... Claro, es que por ahora hay un detenido, que está detenido con el fin de llevar a efecto una investigación, o un registro, o lo que sea. No hay nada más. Lo demás no lo sabemos lo que hay. Entonces, cualquier medida yo creo que a lo mejor puede ser excesivamente drástica, y por lo tanto debemos de ser muy prudentes. Jano. No, vamos a ver, eu creo que efectivamente que aquí esta situación de incertidumbre da que antes falaba Luís, pois, repito, creo que sí, deteriora a imaxe da cidade por unha banda, o máis grave dificulta a gobernabilidade, a boa gobernanza do Concello. E logo que crea unha inquedanza e unha alarma social que é realmente preocupante e que no contexto no que estamos neste momento, pois me parece que o único que ven é a intensificar, xa non a desafección da cidadanía respecto da política, senón algo moito máis grave, a unha crise moral e unha crise de valores e unha crise institucional gravísima. Pero, en todo caso, eu sigo dicindo que todo isto está motivado por unhas actuacións judiciais. De momento non podemos facer valoracións con respecto a feitos concretos. Por lo tanto, diante deso, eu sigo dicindo que temos que actuar sempre con cautela e con prudencia e, sobre todo, evitar os xuizos paralelos. O mellor resulta que as actuacións judiciais terminan demostrándose en algo concreto e, lóxicamente, pois terán a vía que terá que resolverse. Pero, fora deso, non hai, primeiro, solución legal para buscar unha saída transitoria a este problema, é que non a hai. Nin tampouco hai razóns obxectivas suficientes como para poder facelo, é que non hai. Non podemos, nin por suposto, porque tampouco está contemplado convocar eleccións municipais anticipadas, tampouco en principio está suficientemente motivado, suficientemente xustificado, e a outra posibilidade que é designar unha comisión xestora, pois claro, non se pode de momento comparar o que pasou en Marbella co que está pasando en Santiago. En principio, en Marbella había xa un proceso de investigación moi avanzado e incluso había claramente indicios fundados de corrupción generalizada en toda a corporación, e corrupción grave, que aquí de momento volvemos a falar de que non se sabe que. E o que me parece tamén preocupante é o que antes falabades das famosas quinielas, é dicir, que aquí está habendo un caldo de cultivo na sociedade, está habendo un proceso paralelo que a mí me preocupa enormemente. Sobre todo, mentre non se demostre, polo menos non haxa indicios razonables suficientes de que aquí alguén cometeu un delito grave, un delito importante. Por tanto, eu sigo dicindo que o mesmo que no seu momento defendín, pois cando estaban imputados alcaldes dun determinado color político, sigo dicindo exactamente aplicando a mesma medida para estes concelleiros.
Bueno, pois veremos que pasa con este asunto, xa estaremos moi pendentes, por suposto, en Correo Televisión, aquí no Faladoiro. O xoves é o día que falamos de Santiago, xa sabedes vos, xa o saben tamén todos os que nos están vendo, e hai outro asunto polo que eu quería preguntarvos, os datos de viaxeiros nos aeroportos galegos no pasado mes de xaneiro, un descenso moi importante. Perderon 25.000 usuarios as tres terminais galegas respecto de xaneiro do ano pasado. O descenso máis acusado, o de Alvedro, 13.000 pasaxeiros menos, logo Peinador, 7.500 pasaxeiros menos, e Lavacolla quedamos un pouco mellor, pero tamén un descenso preocupante, 4.800 pasaxeiros menos. Hoxe había xa reaccións do alcalde de Vigo, de Abel Caballero, que lle exixía a Xunta que deixe de subvencionar os voos de baixo custo en Santiago. Dicía que, precisamente, Peinador perde pasaxeiros pola competencia desleal que lle fai San Caetano. Bueno, pídovos unha impresión sobre este asunto da política aeroportuaria que nos está dando tantos desgustos, non? Nas últimas datas. A ver, Luís, a túa impresión. Ti vas a empezar por Caballero, xa sei eu, pero... No, é que lle fará competencia será o Porto, Cotega e o lado, sobre todo, non Santiago ni... El en o Porto non pode facer, non pode presionar aí, pero pode presionar a Xunta, non? Pero é que a verdade é que, además, agora non coñezo os últimos datos, pero o de Vigo era dos que máis subvencionaba, con fondos públicos, os viaxes, non? Entonces, pero bueno, eu creo que non merece a pena moito falar, porque tanto Caballero, quizás máis, pero os outros cada un, e Coruña tamén, e aquí se pode tamén. Entonces, bueno, eu creo que hasta que... A lectura localista sempre, non? O claro, case sempre. Ese é o problema, ese é un dos problemas, ou polo menos un dos problemas. E outro problema é que temos tres aeroportos moi cerquiña uns dos outros, que ao mellor cando se decidiu construir os tres, pois podía ter a razón, pero agora, pois ao mellor é moi difícil, claro, pechalos sei que é complicado, por razóns, sobre todo políticas, pero algunha solución temos que ver, porque cando teñamos o AVE, pode ser no 2018, a ver... Agardemos que sí. É que os voos a Madrid, que son a maior parte deles dos que salen de Galicia, pois non van a ter sentido. Entonces, eu creo que había xa que empezar. E aí eu creo que tanto o goberno anterior do PSOE, como agora do PP, como incluso a Xunta, que ten menos competencias, só de coordinar, pero porque o dono dos aeroportos é a AENA, e a AENA é do Estado, a competencia estatal. Pero creo que aí tamén tiñan que mirar con coller o touro polos cornos, e mirar con visión de futuro, porque a 4 ou 5 anos vista, ao mellor a veces vamos ter que cerrar os tres, porque non son rentables e é mellor ir ao Porto, non? Entonces eu creo que tiñan que facer un esforzo tamén por buscar unha solución. Isto se sabe dende hai moitos anos, pero é algo que non se acaba de acometer, non se fai fronte a ese problema, non? E además os políticos sempre van a corto prazo e sempre hai unhas eleccións aí, pois a ver quen agora que hai faltan 2 anos para unhas municipais, a ver quen se atreve. Pois vexo complicado, francamente. A ver, María, ¿qué opina? Bueno, yo creo que a lo mejor resulta un poco vulgar lo que voy a decir, pero para hacer una tortilla hay que romper los huevos. Es decir, es inviable hacer la tortilla sin romperlos. Y hay que mancharse las manos y todas las cosas que conllevan. Quiero decir que para solucionar determinados problemas hay que mojarse. Y si no te mojas, no se solucionan. En todos los órdenes de la vida, cuando eres mamá y castigas a tus hijos, cuando eres jefe y le llamas la atención a tus empleados, cuando eres presidente de la Xunta, cuando eres alcalde de una ciudad, cuando eres director de AENA, cuando eres lo que seas, da igual. Y aquí hay una tortilla que se quiere hacer sin romper los huevos. ¿Qué va a pasar? Pues va a pasar que se va a beneficiar Oporto, más todavía de lo que se está beneficiando, de la situación ante la que nos encontramos. Oporto, hoy por hoy, si llegáis, tiene un eslogan que es que se te clava un puñal aquí cuando entras por la puerta, no sé si lo habéis visto, que dice: Oporto, el aeropuerto de todos los gallegos. Y si te pone aquí así una cosa, que dices tú, vamos a ver, es que nos lo están diciendo tan clarito. Entonces, ni por ti, ni por mí, ni por el otro, y al final perdemos todos. Pues tendremos que buscar formas de que, si se quiere mantener abiertos los tres, pues uno tendrá que ser de mercancías, pues otro tendrá que ser de pasajeros. O sea, lo que no podemos es competir entre los tres, porque el resultado está claro cuál es. El resultado es que ninguno de los tres es competitivo. Entonces, esto
es la crónica de una muerte anunciada. Y va a más, porque se le junta la crisis, se le junta, claro, son muchos más factores también, no es el único, son muchos, pero todo eso, lo que está claro que son factores que ayudan en negativo, entonces se empeora la situación cada vez más. Es verdad que la Bacolla siempre es el que menos pierde, por ejemplo, en los datos de transporte de mercancías ha subido llamativamente con respecto a los otros dos, por lo tanto, globalmente, si hacemos un análisis global, la Bacolla, por decirlo de alguna manera, tiene menos malos datos de los que lo tienen los otros dos, o incluso podemos decir, por no ver siempre la botella medio vacía y verla medio llena, que son mejores, ya ostensiblemente mejores. Ahora, lo que no cabe duda es que ninguno de los tres son resultados como para poder decirnos a nosotros mismos que lo estamos haciendo bien. No lo estamos haciendo bien. Creo que xa ninguén discute que la Bacolla é o aeroporto central de Galicia, ou credes que sí? Creo que non, xa non se pode discutir, non? Hai que distante respecto aos outros dos. Ya, pero de nada vale, perdona, de nada vale que nadie discuta, que nadie discuta formalmente hablando. Se hai que apostar por algunha das tres, digo, ou máis por algunha que por as outras, pois o mellor neste caso está claro, ¿no? Tú misma acabas de decir en la introducción que el alcalde de Vigo ha dicho que es imposible competir contra San Caetano porque ayuda más a la Bacolla. Pues eso es estar poniendo en duda a quién hay que apoyar. Es que tú misma lo has dicho, claro que lo ponen en duda. A ver, Jano. Bueno, vamos a ver, primeiro, bueno, para ser rigurosos hai que decir que a perda de viaxeiros é xeral en prácticamente toda España, en xeral. Creo que hai 2 ou 3 aeroportos que me parece que manteñen unhas porcentaxes por riba do que se viña facendo ata agora. O que para nós, para os galegos, resulta realmente preocupante é que baixen os aeroportos galegos, todos eles, prácticamente a mesma media aproximada da media que establece a ENA para o resto dos aeroportos españois, pero que o que pasa é que sobe o aeroporto do Porto. É a noticia para nós máis preocupante. Bueno, chegados a este punto, a cuestión está nas responsabilidades, é dicir, quen é o que ten as competencias para buscarlle solucións a este tipo de problemas. E as competencias, en principio, as ten o goberno do Estado. Por suposto, creo que o goberno da Xunta ten algo que dicir ao respecto e creo que os gobernos locais tamén terán algo que dicir ao respecto, pero fundamentalmente é unha competencia do Estado. E o que é certo é que por parte do Estado non se vislumbra ningún tipo de medida, anunciáronse varias. A señora Ana Pastor incluso chegou a decir que se supeditaba a continuidade dos aeroportos aos beneficios. Isto dixo en maio do pasado ano. A débeda de AENA sigue subindo de maneira prácticamente exponencial. Eu creo que está en 14.000 millóns de euros, ou aproximadamente, cifras absolutamente astronómicas. Ninguén colle o touro polos cornos. O director xeral de mobilidade outro día creo que falaba de que se iba a presentar unha campaña de promoción turística e ao mesmo tempo pois unha serie de medidas para a coordinación dos aeroportos. Bueno, non sei onde está esa campaña de promoción turística. É dicir, isto é unha cuestión de responsabilidade política de alguén que non está facendo os seus deberes. De alguén que non está facendo os seus deberes. Portugal, por que aposta? Pois Portugal está pechando por deixar os aeroportos pequenos e potenciar os grandes aeroportos. Pois algo haberá que facer ao respecto en Galicia e alguén terá que coller o touro polos cornos. E iso fundamentalmente creo unha competencia do Ministerio de Fomento e, por suposto, tamén da Xunta de Galicia. Moi brevemente. No, que decíase que Portugal realmente ten 3 aeroportos. No, ten 8 e 5, aposta por 5 e entre os 5 Lisboa e Porto. Sí, son pequenos, Braganza, pouca cousa. Porto, Lisboa e... Pero está pechando, está esquecéndose deses aeroportos. Nos aquí seguimos facendo grandes investimentos en aeroportos secundarios. Claro, e en Galicia temos nun espacio de población 5 veces menor, e temos os mesmos, e a unha distancia que... Non sei, ao mellor o camiño que se intentou, que pasa que tampouco é o momento, de privatizar, eu aí creo que sí, eu creo que habría que privatizar, e o mercado xa diría cal era o máis, por onde tiñan que ir os tiros. A mellor non privatizalo todo, toda a xestión, pero parte dela probablemente sí, e sería o máis útil para non perder ademais tantos cartos o Estado. A ver, brevemente, María, Jan, algunha cousa máis sobre este asunto? Non, creo que en todo caso non é unha cuestión de competencia municipal. Creo que os municipios, primeiro, non son os municipios afectados, creo que os aeroportos é unha cuestión de estrategia de país, de estrategia de Galicia.
debe ser un proxecto en clave de Galicia. Por suposto, tamén en clave estatal, pois ao final e ao cabo son os que teñen a competencia, pero en clave de Galicia. Eu creo que o goberno autonómico ten que coller o touro polos cornos e intentar por de acordo a quen teña que poñerse, e non é unha cuestión ni de Coruña, ni de Santiago, ni de Vigo. É unha cuestión que nos afecta a todos os galegos, e nesa clave é onde creo que temos que resolver o problema. Yo la semana pasada fue el último vuelo que cogí en Santiago para ir a un juicio a Bilbao y al día siguiente otro a Valencia. Y o mucha coincidencia tuve yo, o resulta que estaban los 2 días el aeropuerto absolutamente vacío. Y la verdad es que cae el alma a los pies ver semejante inversión y ver que no hay nadie. Infrautilizado. Absolutamente nadie, está completamente infrautilizado. Y ver que no hay nadie porque es que no hay vuelos. Y ver las pantallas y ver que hay 2 vuelos. Y plantearte un viaje, como yo he estado mirando hace unos días, pensando en el puente de la Ascensión, que será en mayo, y ver que desde Santiago no sale nada, y que tienes que estar mirando, y que acaban diciéndote siempre de manera recurrente todas las agencias, te miro desde Oporto, y entonces tú dices, bueno, vamos a ver, aquí hay que dar un giro de timón, guste o no guste a quien no guste, pero es que es la única manera, si no vamos e se non a perder. dedicalo como de Castellón a facer probas automobilísticas. O a de alta forma, mercancías, ¿no? o a lo que quieras. O señor Fabra claro. parece ser que alugou, non? O aeroporto de Castellón. O dese aeroporto tamén ten delicto, pero bueno, non? O corredor automobilístico, bueno, pois, hai que tomar unha decisión. Xa veredes, o mellor. O mellor sabe ben a cousa. Bueno, Por aí hai turismo. xa iremos vendo. Imos facer unha pequena pausa para a publicidade e á volta seguimos analizando o resto das noticias que deixa a xornada.